Desde prácticamente calquera lugar do mundo vostedes poden vivir unha noite especial de Ano Novo a través da televisión de Galicia, pero só aqueles que se acheguen ata a emblemática Compostela Praza do Obradoiro poderán facelo sentindo ben de preto o latexo desta grande protagonista, a berenguela. Esa noite nos agardan Galloso, María Mera e a protagonista das baladas. Que tal? Interiorizando un momento, Que tal, Maite? A verdade é que estou impresionada mirando esta fermosísima estampa, pero a verdade é que impón, xa me está entrando o nervio de estar aquí neste mismo lugar, mirando aquí para a catedral, para a torre. Non falta nada. Como estás vivindo este próximo Ano Novo, estes días previos? Pois, a ver, estou tranquila, dentro do que cabe, pero emocionada, porque tamén pois, é un momento importante, estou ilusionada, e máis, bueno, co do embarazo, pois é que como que todo suma unha ilusión a maiores, non? O que ten de especial o Obradoiro para celebrar o Ano Novo é o emprazamento en si, que é tan bonito e máxico, é o corazón de Santiago, pero tamén o corazón de Galiza, así que tamén ten un poder simbólico, pero sobre todo a fermosura deste sitio, especialmente na noite. Vai ser emocionante. As primeiras badaladas na Galega en directo aquí con Galloso, así que nada, a verdade é que tranquila máis que nada tamén por iso, porque ao ter ao lado a Galloso pouco hai de que preocuparse. É un sitio con vibración, con vibración pola festa que se monta, polo feito, de estar os presentadores aí, do, ritmo que lle poñen tamén a conta atrás e todo iso. Hai unha maxia especial, xa hoxe mesmo, non? Miras para aquí, aínda que a praza este medio baleira, igual. Isto desprende algo de maxia, pero ese día, por suposto, pois vindo xente de tantos lugares, a emoción, creo que desprende, non o vivín, porque non o vivín aínda, pero vai ser máis máxico aínda. Estar rodeado tamén de xente que, aínda que non coñezas, está participando desa festa e dese lugar, pois lle dá un carácter especial e despois tamén, aparte diso, o feito de que sexa o aire libre, que foi completamente distinto a estar metido na casa ou nun restaurante. Yo vengo de Madrid y claro, la Plaza del Sol está llena de gente, con lo cual era imposible ir. Y la sensación de estar aquí, venir de cenar, tomarte las uvas en esta plaza, con este entorno, oír las campanadas de la berenguela ahí maravillosas, todo iluminado el Pazo de Rajoy, me pareció mágico. Yo la palabra es mágico, fue espectacular. É algo que pasa poucas veces, ou mellor a única vez que podo estar aquí, non? Entón vou intentar pasalo ben. Paga moito a pena, claro. La experiencia bárbara, vamos, que repetiré seguro. Que se pon unha presentadora embarazada para dar as badaladas? Dunha semana para outra, incluso 2 días, a barriga cambia, que é o que me está pasando estes últimos días. Entón, pois, teño que ir probar o vestido xa outra vez, porque eu creo que xa non me vale a opción que tiña, vou ter que cambiar. De feito, tiñamos varias aí pensadas para, polo que poida pasar, non? Poder retocalo o vestido no último momento. É un estilismo que vai ser arriscado, tamén un reto para todos. Estamos barallando a ver que opcións darche, buscar algo ben que corte baixo do peito, ben algo asustado, marcando barriguita. Eu me decanto máis polo asustado. Sí. Unha marca que traballamos, na que confiamos moitísimo, de Tien, que son os que nos vai a facer o diseño final. Necesita, pois, acabar de definir o diseño. Xa non queda nada, entón já estou nos nervios. Xa non queda nada, e vamos a ir descartando con algún modeliño que che saquei aquí da tenda, para ir definindo un pouquiño a cor, que máis te favorece, o corte, o estilo. E decantarnos por esa dúbida que temos aí ao final, eso, non vai ser, non? Efectivamente. Vale, pois eu probo isto, a ver se con isto xa agora ca barriga, que me deu unha última semana un montón, a ver se nos decidimos. Exacto. Pero non desvelamos nada. Eso, os últimos toques, vale? Secreto. Vamos alá. Eu creo que con este pendiente pois vai fenomenal. A verdade é que sí, porque como é todo liso e cor blanca... Xusto, temos o escote e o ombro despexado, coordinado co fajín. Eu non sei
estou máis indecisa agora que cando comezamos. Pero bueno, esta opción a mí gusta. Estás espectacular, espectacular. Agora, cal escolleremos? Pois hai que ver o 31 de decembro, vémonos a fin de ano, non? Sí, sí, sí.